Moi bos días, un saúdo de Manuel Vicente. A ciencia comeza a bulir na Radio Galega coa participación da nosa científica Marta Vila e o noso técnico de laboratorio Alfonso Arias. Somos o equipo de Efervesciencia. Os mellores traballos dos matemáticos son arte. Unha arte moi perfeccionada, desafiando os soños máis segredos da imaxinación, claros e límpidos. O xenio matemático e o xenio artístico tócanse un ao outro. Isto dixo o matemático sueco Mikael Leffler. Para a maioría das disciplinas científicas, as matemáticas son unha ferramenta imprescindible, pero para quen fan matemáticas, esta non é unha ferramenta, senón unha fin en sí mesma, unha arte. Bos días, Marta. Poderíase facer a túa especialidade xenética evolutiva sen matemáticas? Pois non, nin sin matemáticas, nin os xenéticos ou matemáticos que se dedican a desenvolver algoritmos e a desenvolver test estadísticos, é imposible. Pois o programa de hoxe vai ser moi especial. Vai estar íntegramente dedicado á gran matemática galega María Bonenburger. Non volo perdades. Efervesciencia. Un programa da Radio Galega para mentes expertas co patrocinio da Consellería de Innovación e Industria. Temos a sorte de contar hoxe nos estudios da Radio Galega na Coruña coa presenza de María Bonenburger. María é matemática, naceu en 1927 e ten, entre outros, o enorme mérito de ser alumna e mentora dos maiores alxebristas do século XX. A María non lle gusta especialmente saír nos medios, así que antes de nada, moitas grazas, María, por vir a Efervesciencia. Bueno, gracias a vosotros por invitarme. O apelido Bonenburger pode despistar, pero María é da Coruña, en concreto do Burgo. De onde ven este apelido? De Alsacia. Mi tatarabuelo era alsaciano. Vino a España, pero parece que se afincó en Santiago. Y mi abuelo nació en Santiago, pero mi abuelo no lo sé exactamente. Cuando yo nací ya hacía muchos... Mi padre se quedó huérfano con 16 años teniendo que encargarse de la familia. Sí, y cuando yo nací mi padre tenía más de 40 años, o sea que esos solo son recuerdos, solo que he oído contar a la familia, pero yo no viví nada de eso. Bueno, o sea que de ascendencia alsaciana. Sí. A ver, o interese de María polas matemáticas parece que xa os tiña de cativa aos 4 anos, e que andaba xa axudando a súa nai coas contas da compra e cosas así. Claro, entonces para mí no eran matemáticas, eran cuentas. Juegos. Sí. Pero sí que me gustaba, me entretenían más los números que cualquier otra cosa. Unha precocidade, mellor, non sei se comparable, pero tamén como Gauss, que tamén de pequeniño. No, entre Gauss y yo hay gran diferencia. Gauss es uno de los genios matemáticos. Porque contan unha anécdota de Gauss de cando era de cando iba á escola, non? De como resolveu un problema que lle puso o seu mestre. Sí, ¿conocéis el problema? No, pues dicen que para tener a los niños ocupados les dijo que sumaran los números de 1 a 100. Y a los pocos minutos, creo que a los 3 minutos, Gauss levantó la mano y dijo que ya lo sabía sumar y dio el resultado correcto. Caray, entonces quedaría impresionado. Sí le estropeó el rato de descanso que se había buscado. Bueno, pero no es difícil, ¿eh? Lo que pasa es que tuvo el ingenio de usar el método adecuado para calcular. María, ao rematar o instituto, decide facer matemáticas. E daquela chamábase a carreira Ciencias Exactas. E para iso cumpría ir a Madrid. Non se podía facer matemáticas aquí en Galicia. Bueno, la carrera tenía que ser, creo, Madrid, Barcelona y no sé si Zaragoza tenía. Porque en principio mi madre había pensado en mandarme a Zaragoza, que yo tenía un tío allí,
pero tenía una hija poco más o menos de mi edad y murió de una cosa de corazón. Y entonces pensaron que no era oportuno que yo fuera para hacerle las cosas más difíciles, y marché a Madrid. Estamos falando do ano 45. Entonces en Madrid reside nunha residencia de señoritas da Rúa Fortuny, onde parece que aínda se lembra a visita que fixo Madame Curie. A ver, que pasou nesa visita anterior? Bueno, se contaba una anécdota porque el portero que teníamos era el mismo que estaba en la época de Madame Curie. Y entonces había unos telefonillos interiores cuando solo había un teléfono en el bajo y todas teníamos que acudir a ese para contestar, pero para avisarnos que nos llamaban había algún teléfono, uno interior nada más. Pero yo vivía en el último piso y al portero le era más fácil, en vez de llamar al telefonillo, salir y llamar por fuera. A grito pelado. Sí. Y entonces ya nos avisaban y bajábamos. Sí, pero la anécdota que se contaba del portero es que cuando Madame Curie estuvo en España, entonces aquello era una residencia que dependía del centro matemático, y la llevaron para allí, estaba ese portero, y cuando le dijeron que llamaban a Madame Curie, entonces salió para gritar por el patio como solía, y dice: señorita Madame Curie. Decila, Madame. Vaya, tamén creo que nesa residencia de señoritas pois había unha que, según teño lido, que era xefa de grupo e non daba un peso nos estudios desa galega que estaba todo o tempo a rir, non lle auguraba ningún bo futuro nos estudios. Sí, eso es verdad. Así que pensaba que andaba siempre de broma y se me oía reír por todas partes, así que pouco debía estudiar. Pero esta boa muller non se imaginaba ata onde ia chegar María. Nos últimos tempos, María Bonenburger recibiu unha chea de homenaxes da Asociación Galega de Profesores de Matemáticas, da Xunta de Galicia, da Universidade da Coruña, da Real Sociedade Matemática Española, non sei se ainda chegou ou está por vir, pero hai non moito ninguén sabía que a muller maior que vive na Rúa das Quintas no Burgo foi testemunha protagonista da historia da matemática do século XX. E este é o relato de como María Bonenburger saiu do anonimato. Ana Dorotea Tarrío, catedrática de Matemática Aplicada na Universidade da Coruña e vicerreitora de Organización Docente. A verdade é que non era coñecida pola comunidade científica solo por algunhas persoas moi concretas que a coñecían ou ben de estudiar con ela en Madrid, ou algún especialista de álxebra que coñecía os resultados da tesis de Moody, pero non asociaba que ela era unha persoa galega, muller, etc. Non? Nun congreso na Facultade de Matemáticas. María José Souto Salorio, catedrática de álxebra da Universidade da Coruña. Estaba un catedrático da Complutense, Federico Gaeta, un señor xa bastante maior, non? Que cando lle dixen que era de Coruña, comentoume de María, non? E me dixo: tes que coñecer a María, ela é unha das matemáticas máis boas. E dixen que non tiña nin idea de quen era María. Entón ela me contou a historia, puñemos a buscar a María, non? Empezamos con ese cometido e tardamos en atopala, realmente, sí. Sí, porque, bueno, non a localizábamos, nadie nos decía exactamente as súas señas, non? Entón, casualmente, buscando unha vez máis en internet, atopamos un traballo dela nunha revista da Sociedade Galega de Profesores de Matemáticas, Agapema, e vimos un artigo dela, entón sí que chamamos. Foi máis que nada dúas persoas. Unha delas está aquí, que é Ana Fraga, e máis outra que é Mercedes Ampallo, que está no Instituto Xavier. Enrique Pujales, profesor do Instituto Fernando Virs da Coruña e membro da APEMA, Asociación Galega do Profesorado de Educación Matemática. Elas foron as que se puxeron en contacto en primeiro lugar con ela, porque ela estaba un pouco retirada da vida pública. O ano pasado, no verán, nun congreso de Agapema, pois nomearon a socia de honra. Desde aquela, pois, saiu o estudo destas mulleres
destas profesoras. As catedráticas Tarrío e Souto publican en 2006 na Gaceta da Real Sociedade Matemática Española unha biografía que visibiliza a vida e obra de María Bonenburger. A verdad foi moi bonito todo o proceso hasta que rematamos o artigo, ¿no? Para min, ainda que non se publicara nin tal, evidentemente quería que se publicara para dar a coñecer a María, ¿no? Pero para min a nivel persoal foi maravilloso. E desde aquela pois quedamos prácticamente todas as semanas, un par de veces. Primeiro nos contaba cousas e tal, e despois agora pois afortunadamente tanto María José como eu temos unha boa amistad con María, ¿no? Podría titularse Buscando a María Bonenburger. Sí, parece que les costó algún trabajo encontrar. Foi todo un traballo de búsqueda e pescuda, esas referencias vagas de que había unha matemática aí galega na Coruña, ata que ao final pois se produce ese encontro. Sí. Bueno, a música de fondo é de Bach. Gústache Bach? Creo sí. Creo que eres unha gran fan da música clásica abonada aquí. Tengo moi mal oído, pero disfruto mucho con la música. Bueno, pois no programa 12 creo que temos un pouquiño de Bach. Bueno, aparte non é infrecuente ese gusto pola música nos matemáticos, pola música, sobre todo Bach, Mozart. Y en un curso de álgebra que di yo cuando estaba en Bloomington, en la Universidad de Bloomington, en Indiana, creo que la mejor, entre los alumnos que tenía, la mejor era una chica que estudiaba música. Es curioso, sí. La relación música, matemáticas, sí, creo que bastante frecuente. Sí, pues que a creatividade, bueno, todo está relacionado. Volvendo á etapa universitaria en Madrid de María, María era quen de asistir ás clases na Facultade de Matemáticas sen tomar nota para a noite chegar a casa e pasar os apuntes de memoria. Eso non sei se é creíble. Bueno, que no tomaba apuntes sí que es verdad, porque prefería atender. Pero es que además algunos compañeros me pasaban las notas para que las corrigiera, así que yo no necesitaba tomar apuntes. A mí me gustaría ter unha compañeira de clase sí, de ese tipo. A ver, ao rematar a carreira, María chega a traballar de secretaria do sobranceiro matemático Rei Pastor. Pero, María, por que se decantou pola álxebra, a disciplina máis abstracta das matemáticas, polo menos para os non iniciados como a min? Bueno, quizá porque lo abstracto me gusta, tengo unha tendencia a lo abstracto. Porque son as matemáticas, quizáis falando con profesores de matemáticas, os de álxebra actualmente, pois eso, son como os matemáticos máis puros, os que siguen traballando con papel, bolígrafo e cabeza. Os outros teñen outros métodos de traballo, xa se meten os ordenadores, pero a álxebra é pensamento en estado puro, non? Bueno, yo creo que sí, porque es álgebra abstracta, no el álgebra que llaman de hacer operaciones. Claro, hai que diferenciar eso, álgebra que se fala dos colexios, que son as operacións as operacións básicas, bueno, pues eso chamase álgebra, pero a álgebra que estamos falando de María é unha disciplina matemática na que se entra unha gran capacidade de abstracción, traballan con grupos, estudian os grupos algebraicos, bueno, algo complicado de meterlle o dente nun programa de radio, pero bueno, a nos o que nos interesa hoxe é a historia. No ano 53 María recibe unha bolsa Fulbright. María é a primeira promoción de bolsas Fulbright en España. Sí. Esa bolsa para que era? Para hacer estudios en una universidad de Estados Unidos. Y entonces fuimos el primer grupo que salimos de España. Echedes para Yale. Bueno, yo fui a la Universidad de Yale. O sea, el que quería ir solicitaba la universidad donde había alguien con quien le interesara trabajar. Porque a viaxe era todos os bolseiros Fulbright aí nun barco viaxando ata América e tivestes tempo para coñecer a outros bolseiros
Bueno, los que teníamos beca estábamos en primera, en segunda o en tercera, dependiendo de la beca de viaje. Aí sí, había tuviera. Clasificación da bolsa. Podo preguntar en que clase ías ti, María? Bueno, a mí me tocó primera porque la beca de viaje mía era del Departamento de Estado americano y los barcos pertenecían al Departamento de Estado. Era donde solían viajar la gente de América que estaba destinada por el Mediterráneo, porque el barco en que yo vine daba la vuelta por el Mediterráneo. Iban moitas mulleres bolseiras naquel momento. En el barco yo era yo la única mujer. Estamos falando do ano 53, claro. Primeira sí, promoción. No, así pensando, porque yo estuve en otros. O sea, los que estaban en tercera no los dejaban pasar, pero nosotros sí que podíamos bajar. Sí, para traballar en Yale con Jacobson, que era un dos mestres de álgebra e que todas as persoas que estudiaron matemáticas na carreira estudiaron resultados de Jacobson. Sí, bueno, Jacobson tuvo muchos estudiantes. Te voy a contar una anécdota. Una cosa que me gustó mucho cuando fui a ver a Jacobson es que Jacobson era de corta estatura. Y entonces fue mucho más fácil comunicarse, porque cuando te toca un señor altísimo... Está uno a la altura del ombligo. Bueno, María Baixiña, Malia, que incluso nos seus tempos de rapaza creo que xogou baloncesto, xa nos explicará como. Pues bueno. De alero, claro. No, jugaba delantero centro, pero es que corría más que las otras. Y además fue poco, era una clase de gimnasia que se podía o hacer gimnasia o apuntarse a baloncesto. Bueno, volvendo a súa vida, a súa trayectoria persoal, no ano 57 María regresa a España, pero non lle recoñecen o título de doutora que estaba supervisado por Nathan Jacobson. Entón María decide facer unha segunda tese que defende a proba, pero aínda así non lle dan o título por problemas burocráticos. Así que parece que en España non lle deron moita oportunidade. Bueno, yo me volví, me ofrecieron una beca postdoctoral para ir a Canadá a trabajar con el profesor Halperin. Mi nombre se lo había dado Jacobson, porque Halperin hacía geometría, llamaban geometrías de von Neumann, pero necesitaba el álgebra. Entonces le pidió a su amigo Jacobson que si le podía, y me mandaron a mí. Y resultó pues muy bien, trabajamos muy a gusto los dos juntos. E así acaba María en Canadá, en Toronto. É a única muller do Departamento de Matemáticas, e allí colles o teu primeiro alumno de doutorado, nada máis e nada menos que a Robert Moody, outra das figuras senlleiras da álgebra. Como foi que Moody quiso facer a tese contigo, unha profesora estranxeira, muller? Eso pienso yo ahora. Pero cuando ocurrió, pues me pareció natural, lo tenía en clase. O sea, él hizo primero 2 cursos de álgebra conmigo antes de graduarse, y nos entendimos muy bien y decidió hacer la tesis conmigo. Y fue muy rápido, trabajó muy bien. Es un muy buen matemático. Yo creo que ahora ahora está retirado. Yo tengo tantos años que ya están retirados mis primeros alumnos. Supongo que aún quedará alguno por ahí. Y trabajamos muy bien. Pois nós o que temos é a versión de Robert Moody. ¿Ah, sí? I think she was probably the only real algebraist in the department. Ela era probablemente a única verdadeira alxebrista do departamento. Gustábame moito ela e a súa materia. Logo de asistir 2 anos ás súas clases, pedinlle que fora a miña directora de tese. E así foi como empezou todo. She'd be my supervisor, so that's how it began. She was amazing actually. For one thing, she never used notes.
Ela era verdadeiramente sorprendente, nunca empregaba apuntes, simplemente enchía encerado tras encerado de matemáticas. Eu quería dedicarme a unha área das matemáticas na que María era experta, os coñecidos como grupos clásicos, pero ela díxome, non fagas grupos clásicos, xa están bastante explotados, pensa noutra cousa. I don't have very many. Non é que teña moitas anécdotas. Nun par de ocasións, María soltou algunhas cousas graciosas en inglés, xa que a súa primeira lingua é o castelán. Un dos meus amigos ten imitado o seu xeito de falar. O que si lembro é que en álxebra existen as transformacións lineais, linear mappings, pero María dice mopping, que é barrer o chan cunha mopa. Se ela non me ensinase o que me ensinou, eu nunca tería feito o que fixen. Que che parece, María? Me ha encantado ir a Bob. ¿A Bob? Sí, porque yo estuve en Canadá, pero a él no lo vi, porque él estaba en la costa oeste y quedaba muy lejos. Estuve con el otro estudiante, bueno, he tenido dos estudiantes mejores que los otros, que es Bob Moody y Stephen Berman. E Stephen Berman, sí. Claro, para poñer a xente en contexto, pois Moody é o creador das álxebras de Kac Moody, un resultado moi importante no mundo da álxebra e con aplicacións no eido da física. Este é outro do caso dos descubrimentos simultáneos na historia da ciencia. Pero, María, quen pensas que foi o primeiro, Kac ou Moody? O primeiro foi Moody. Por supuesto. No solo por eso, no es por la edad y por la época, sí. Porque Kac era estudiante, lo que se llamaba desde allí undergraduate, ¿no? O sea que aún no tenía, sí. O sea que empezó, lo que pasa que Kac ha hecho muy buenas aportaciones. Despois da etapa en Canadá, exerce de full professor, o sea, de catedrática, na Universidade de Indiana ata o ano 1983, ano no que regresa definitivamente a España para coidar da súa nai. En Indiana tivo un alumno de doutoramento que non acadou a zona de Moody, pero que xa mencionamos, do que gardas un excelente recurso, Stephen Berman. Bueno, porque Berman es una persona muy comunicativa, muy abierta, o sea que casi como un compañero. I have so many good memories from her. She was wonderful to have as a teacher. Gardo tantas lembranzas boas dela. Foi maravilloso tela de profesora, e non só como profesora, senón como amiga. Foi sempre unha persoa moi accesible. En fin, cando un estudante de doutoramento ás veces é un pouco tímido e inseguro. Nos puidemos superar iso doadamente, xa que ela estaba sempre encantada de falar sobre cousas matemáticas. Tiña sempre tempo para os seus estudantes, sempre animándoos e axudándonos. One time I remember taking a class from her. I think it was a class on classical groups. It was advanced graduate class. Recordo nunha ocasión impartindo unha clase de doutoramento sobre grupos clásicos nun curso de posgrado, quizás no primeiro ano cando a coñecín, cando ela chegou a Bloomington, Indiana. Sabes, os matemáticos sempre andamos enfrascados nas nosas matemáticas. María estaba sorta nas súas matemáticas, escribindo no encerado da có para ló e da ló para colá, como se fose unha máquina de escribir. Resulta que a aula estaba en obras e había un burato no chan. Non era moi fondo, pero María estaba tan concentrada nas matemáticas que meteu o pé no burato. Ela simplemente leiouse cun "mira o que fixen, estou parva" ou algo así. Sacou o pé do burato e continuou aprendendo nos matemáticas. Then went back to teaching us mathematics. No recuerdo ese episodio, pero came to visit her many times in Bloomington and stayed there for a nai de María visitaba a miúdo en Bloomington e ficaba unha tempada ali. Eu adoitaba chamarlle Boa, e mesmo en castelán Abu. A diferencia de outros matemáticos varóns, tanto Bob Moody como a min fomos moi afortunados ao ter unha nai matemática e non un pai matemático. ¿Recordabas esta anécdota con Berman?
adoncerado esta? No. Bueno, probablemente lo notaron ver los alumnos que yo... Claro, ti estabas aí como unha máquina de escribir dunha vez para outra. No, lo que ocurre es que yo solo puedo usar la parte baja del encerado. Por eso tengo que estar dando vueltas por la parte baja. Claro, teño que facer unhas pizarras móviles, sí, móviles, claro. Sí, pero no pueden bajarlas mucho porque si no las tapa la mesa. Ah, no, claro. Un hándicap. A ver, en internet de feito pode atoparse a árbore xenealóxica dos máis importantes matemáticos. María Bonenburger aparece como filla, entre comiñas, de Nathan Jacobson e como nai de Robert Moody e Stephen Berman. Mesmo na rede hai unha foto con parte da súa familia matemática. Que te parece isto? Bueno, es que esa idea de la familia matemática es una idea de Berman. Exacto. Y parece que les gustaron. Y hasta tal punto que en una ocasión, hace pocos años, había una conferencia de matemáticas y habían dos hermanos gemelos. Uno era matemáticas, el otro se dedicaba a la electrónica. Y así hablando dice, es que este es mi hermano. Y dice, no en el sentido que lo dice la gente, es que somos gemelos. Hermano de verdad. E actualmente María dedícase a pasear, conversar, ir a concertos de música, escoitar Bach, entre outras cousas, e ler as súas novelas. De que van as túas novelas? De matemáticas. De matemáticas. O sea, que na casa, aí lendo matemáticas, todavía incluso creo que estás, non sei se remataches argallando un pequeno artigo sobre teoría de números. Bueno, sí. Es un artículo que va a aparecer en la revista Agapema. O sea, que seguimos en activo, pensando en matemáticas. Bueno, o sea, quizá matemáticas un tanto infantiles, pero eso es lo que corresponde a mi edad. No. Bueno, sí. Pois o tempo non dá máis de sí. Para a Efervesciencia, todo un honor ter contado con María Bonenburger nos estudios da Radio Galega na Coruña. María Bonenburger, pioneira, sobranceira, matemática. Moitas gracias, María. Gracias a vosotros. E xa que estivemos falando de matemáticas, rematamos co corolario. Cat's Moody algebras, Maria is really the mother of. A álxebra Cat-Moody, da que María é realmente a súa nai, fíxose sumamente importante non só no mundo da matemática, senón tamén no eido da física actual. De feito, os físicos deron con esta teoría e mesmo se interesaron aínda máis por ela que os matemáticos. Ten que ver coa física das partículas, así que tamén se converteu nunha ferramenta física moi importante. María, é maravilloso isto que están facendo para ti. Merécelo moito. Fuches unha magnífica directora de tese e és unha magnífica persoa. Son un privilexiado por coñecerte. Que teñas moita sorte. Non se dá ninguna importancia e ten un valor que ela, por humildade, pois non quere recoñecer. O que costa publicar, dirixir tesis, e por encima que os teus traballos teñan esa relevancia, non? Ten que sabelo a xente, porque ao mellor en outras áreas sería moito máis coñecido se un acontecemento así pasase pois en medicina. Estou moi contento de participar neste programa dedicado a María, unha grande aperta. É unha persona realmente maravillosa, non? Que te transmite esa felicidade de vivir e de haber vivido dentro de ese mundo que son as matemáticas, ¿no? Efervesciencia,
Doses de ciencia sen contraindicacións.